Si vos parece, comenzamos entonces esta sesión plenaria. Bueno, antes de nada, tenemos nueva secretaria, que é María, que vai estar aquí, digamos que de maneira permanente. Agradecer o traballo de Danilo durante este ano e pico que estuvo acumulado. Comentar que desde a Dirección General, pues bueno, nos adjudicaron, nos concederon, digamos, que unha persona para estar a todas as sectoras do Concello. Entonces, pues bueno, vimos esa solicitud que tiñamos feito desde facía tempo, cesa Danilo, como acumulado, e empezou María, de feito empezou este lunes día 24. Desde aquí agradeces a Danilo o esforzo, o traballo e ese ano e pico que estuvo aquí ao frente. Unha labor complicada, porque estar acumulado, bueno, implica levar dos concellos ao mesmo tempo, e, bueno, eso non é, en moitos casos non é fácil. Penso que desde aquí que fixe unha labor moi boa este ano e pico. Unha vez dito isto, pues, bueno, empezamos o pleno, co primeiro punto do orden do día, a aprobación da ata da sesión plenaria que tuvo lugar o 29 de xuño do 2020. A ata creo que vos foi enviada. Si queredes comentar algo ou dicir algo. No. Vamos a aprobarlas. María, tenemos votación, por unanimidade, como ves que falamos? Sí, votación, sí. Vale, pues, votos a favor? Vale. Pasamos á segunda parte, toma de coñecemento das resolucións da alcaldía editadas entre o 25 de xuño e o 21 de agosto do 2020. Bueno, creo que se vos pasaron, isto non a vosa disposición. O punto número 3, toma de coñecemento dos reparos de legalidade da Secretaría de Intervención editados entre o 25 de xuño e o 21 de agosto. María, creo que Sí, achégase o certificado negativo, non hai reparos de legalidade no período que se indica. E agora pasamos ao apartado de rogos e preguntas. Non había ninguna moción presentada, se non hai ninguna urgencia, pois pasamos a rogos e preguntas. Empezamos, claro. Pero en primer lugar tamén, o Ramiro que non está aquí, o que mandou por correo, pois, que a partir de un lunes que cesaba que viña nova secretaria, bueno, pois, era para agradecer un pouco o esforzo e o traballo que estuvo facendo nestes 15 meses, e decir que se va a constancia, porque, bueno, pois é unha labor de un funcionario, de un traballador, e que sabemos que nas circunstancias de plaza acumulada, pois, moitas veces, pois, requere doble motivación ou doble recurso. Sabemos que son conscientes de eso, e, por tanto, se hubo algún inconveniente, pois, en aquel momento, a nosa intención de la oposición non era nada por funcionario ni nada, moitas veces a labor simple e llanamente pois de facer constar, de facer a labor de oposición. E aquí María, por xa toda a sorte do mundo, nas circunstancias de que cando un membro aquí pois ven con toda a excepción, moitas veces ainda que dos veces aceita, non te preocupes que non vamos a atamos. Moita suerte e adiante. Gracias. Bueno, me paso a realizar porque xa vexo que, bueno, hoxe tamén era para que non toleras moito, pero últimamente son sin contenido, isto parece que é, bueno, xa non quería facer nin pleno, xa non quería nin facer o pleno. Hai que fíjate hasta que chegamos, xa non queremos nin facer nin pleno. E te costa tanto falar. E vos digo moitas veces, por Dios, non queremos facer pleno, pues non pagamos. Pero bueno, vou a primeira pregunta. Sobre as preguntas que se fixaron do pleno anterior. En canto a limpeza, mantemento de espacios públicos, fais oír todos os sordos porque as peticións contéstanse a maneira que pasaremos a deixar cuadrilla. Iso é o que se fai a nivel xenérico. Pero depois dun mes, se me refiero ao último mes, excepto algunhas situacións, como foi a fonte de Mantón ou outras por aí, o 90% das peticións feitas ainda sigue no mesmo estado. E agora hai personal, hai devocadoras. Por tanto, iso significa que ou é abandono total ou é pasatismo total. E mira, están limpando o San Vicenzo, os a mañán, a primeira hora, despois a tarde non sei.
limpabas, botabas no corretillo e detrás das colas vellas volcábase todo. Oye, antes juntábase, viño o trator, o remolque, collíase e levábase a obra. Bueno, non podemos perder detrás das colas vellas e pagamos un vertedero controlado para que depois aparezcan outras. E falando disso, leva un mes escaso, un mes, fíjate, onde está o depósito da sal, aquel sillón ali que para tomar o sol durante un tempo. E védelo, pero non o sacabas. Eu pensei que só puxemos ali propósito para tomar o sol ali que está o depósito. Por favor, que un pouco máis de coherencia. Segunda pregunta. Non sei se queredes contestar ou non queredes contestar. Bueno, podo che contestar así, isto en concreto que a cuadrilla de mantenimiento se está pasando todas as incidencias que nos estades comentando, evidentemente, entendo que o jefe de brigada, neste caso Manolo, que te conoces, traballas con moitos anos, 20 e pico anos, leva as actuacións el, distribuye o traballo, e estará facendo, volverei a falar con eles, supoño que está distribuindo según as necesidades e as prioridades que ten o Concello. Eu entendo que eles están traballando, non están parados, están funcionando, e a organización a leva o jefe de brigada, neste caso Manolo. Penso que o fai ben, ou moi ben, a cuadrilla está traballando, pero non obstante, incidirei en que revisen esas actuacións as que quedan pendientes por facer. Pero, eu non me refiero aquí a ver, eu quero que facer fincapé en que non é meterse ni con ningún personal, non é como con Calvor, que decías, hai que limpar, claro que hai que limpiar. O que está é que houve unha desorganización a hora de facer os traballos. Eu digo porque se vamos a limpiar a un sitio, acabamos de limpar un sitio na parroquia, no núcleo onde estemos, completo. O que non podemos é limpiar este trozo, deixamos o resto sin limpiar, volvemos outro día, limpamos un trozo e deixamos o resto. Si falarei, insisto, Isto está pasando nas parroquias todas, non é en unha concreta, De acordo, insisto no mismo, en que a organización a leva o jefe de brigada, o capataz. Pero vamos a ver, se vemos da jardinería limpar aquí ao centro do pueblo, as jardineras, o tema dos setos, e toda esta vez non pode ir a outras parroquias facer a labores de jardinería. Digo eu, ou ten que ser o centro do pueblo e as outras non, e tenes que limpar o da propia parroquia. Pregunto. Eu entendo que se están facendo en todas as parroquias. No, revisado. Sabe que non é así. Sabe que non é así. Creo que falo con Manolo, que é o que organiza o tema. Non é así. Vale. Pero, o que me está dicindo non é así. Igual que dos parques infantis. Bueno, ahora xa a partir destes días hai que tomar xa unha decisión no Estado. Pero durante, en canto a parques infantis que me contestades, que parecen que iban, que desde o Concello, no mes de xullo, é o que levamos de agosto, sobre todo, que estuveran da maneira que estuveran. Sin desinfectar, sin limpiar, sin adecentar, que é cando realmente se podía disfrutar deles. De verdad, pois parece razonable a actitud do Concello con todos estes parques que estuveron así en ese estado. Porque algúns teñen erva así, non solamente a xente que vai lá de Guaire, teñen erva así. Entón, hai que limpar a erva, hai que desinfectar, hai que poñer algo ali. Eu dicía en xullo e agosto, agora, as mellores circunstancias sobre os días cambiaron, e depois virá o inverno xa de outra maneira. O que non se pode facer é abandono, se é abandono, porque non digas ti que ali, por exemplo, en San Mamede, ou un Barcel, ou un Fiopán, ou un mínimo do oeste, que en casi todo, podemos ter feito esas labores. Son labores que non costan nada, que levar así un bote para desinfectar e poñer ali un cartel desinfectado non costa nada, pero pasa que non hubo, e iso, a brigada non se va a ver, como decía outro. Por tanto, me parece increíble. Contestoche ese tema, vamos a ver. A directriz que nos deu da Xunta non é de poñer un bote de gelalí para desinfectar as mans. Non ten nada que ver con desinfectar os parques. Hai que desinfectar. Si se usan, si se usan, as directrices eran 2 desinfeccións diarias, 2 instalacións. Nós non temos personal para manter os 16 parques infantiles que temos con 2 desinfeccións diarias. Con poñer o bote de gelalí non solucionas nada, non é a desinfección do parque. Estaremos incumplindo. Entón, os parques estuveron pechados aqueles que non tiñamos capacidade de telos desinfectados. Decidimos manter 2 desinfectados, que xa o publicamos nun bando, que era o da Recreativa de Chans, e o que está onde está o centro médico. O resto dos parques permaneceron cerrados. Unha vez que salimos da situación de confinamento, dos meses máis duros da situación que tuvimos no COVID, que a cuadrilla estuvo dedicándose a outras cousas, é certo que se deixou un pouco ao lado o tema das áreas recreativas, o tema das limpiezas, porque se dedicou a facer desinfeccións e outras labores que tiñen máis prioridade.
no momento en que se aumentou a cuadrilla, que se contratou xente da cuadrilla do PEC, fixeron as limpezas correspondientes de todos os parques e áreas recreativas. De feito, estuveron limpias, as eleccións estaban todas limpias. Estáse mantendo, colléndose a erva e mantendo. Si é certo que seguimos con eles pechados porque non podemos garantir a limpeza nin desinfección desas áreas. Entón, non nos vamos a arriesgar a abrir os parques que non garantizamos que estén desinfectados. Entón, e ademais, a partir de ahora, probablemente, incluso vamos a valorar a posibilidade de incluso cerrar estes dous que temos aquí, porque na situación na que estamos, creo que hai máis prioridades e hai máis necesidades que ter os parques abertos. Eu fui a partir do mantemento do estado de alarma e cando realmente necesitaba naquele momento, a parte da limpeza que fiz naquele momento era desinfectalos. Desinfectalos naquele momento, eu díxense como hai en moitos sitios o que fixeron. Iso, cada un colle desinfectalo, e moitos tiñan así pegado, por exemplo, do columpio, poñen aí e poñen un gel. Tiñan un gel, algún tiñan unha regalama hasta do concello, digo que vale, pero a desinfección era formaba parte, porque obrigaba a poñer un cartelito dicindo desinfectar. O mellor, se non era todo o día, tampouco se utiliza tanto como na cidade. Pero aquí abandonou, puxos unha cinta, e a cinta cual fixo así. Puxeronse cintas e cartelería, indicando que Hai que vallar a cinta, hai que vallar todo o parque. Vale, púxose cinta, vallando os... Hai que tomar as medidas apropiadas. Os xogos, porque iso é un protocolo. Púxose cartelería en onde se indicaba que estaban cerrados, e non se puso gel porque non están abertos. Non consiste a desinfección, insisto no mismo. As directrices non di que con poñer un bote de gel se pode utilizar. Hai que desinfectar as instalacións. E dúas veces. Poñer o cartel. Entonces, non é viable, non tiñamos tempo ni xente para facer. Pero xente, antes non te xente, agora se tenen xente non nos facemos. Todos a veces temos agora a terceira, a ver se damos unha contestación que esta xa fixemos, volvemos a facer, e nos parece que é unha invención total. Sobre as horas asignadas ao Concello para usar, a contestación só dice por si só o que se fai. Invención total, é dicir, quedouse de falar, sí, pero o traballador social non sei que, o que sabemos é que esas horas son moi importantes e necesarias para que a nosa xente e seguimos igual. Quietos, parados, así, vai chegar o momento que nos reciben isto. Depois a ver, votamos a culpa. Bueno, a ver, non seguimos nin quietos ni parados. O traballador social está facendo o seu traballo, que é que nos van facer. Entón, neste momento, que tiñamos unha lista de espera, houve un determinado momento que cando vostede estaba no goberno tiña hasta 70 personas en lista de espera, neste momento temos 22, hai avisadas 12, vale, que se está tramitando a súa situación de dependencia e que van a recibir apoio do SAF, non do extraordinario, do SAF, que son de SAF, e o traballador social dime que quedarán en lista de espera 10 persoas. En canto ao que vostede me di do SAF extraordinario, como ben di o SAF extraordinario, é para situacións de emerxencia social, leo literal, de atención temporal e urxente, vale, das persoas que o precisen durante o mantemento da situación actual de emerxencia sanitaria e do estado de alarma motivada polo COVID-19. Tamén me dixo, no anterior pleno, que tiñamos que falar con os teus concellos porque o noso traballador social non estaba en contacto con os teus concellos, cousa que non é certo. Pero sí que hai cada concello, como acaba de decir vostede o alcalde, siga as directrices que cree convenientes, o noso traballador social considera que non se poden andar dando así as horas e, efectivamente, a xente que do concello cumplía os requisitos tal cual, porque si falou con político social, que nos a falar antes de que vostede mencionara que probablemente ele non contactaba con política social, ele vai mudar en situacións de emerxencia e cubrir aquelas necesidades que houve en xente que, por exemplo, acudía a centros de día e ora naquele momento non podía ir, ora volver a retomar os centros de día. Déronse 80 horas, dígolle que a lista baixouse e ele está pendente dunha reunión, estivo de vacacións, ten os seus números de contacto, tanto os seus como o do portavoz de Compromiso, e el, faleouse con el, sí que me dixo que estaba saturado e que non daba feito, sobre todo era rei dos distintos, os gromos que temos na baña, que se complicou un pouco a cousa, está pendente dunha reunión. De todas maneiras, eu si propoño que no próximo pleno o técnico municipal veñan dar as explicacións pertinentes. Pero vamos a ver, Mónica, despois das explicacións que queras. Eu digo unha cousa, abril, estamos falando de abril, estamos mes 4, estamos en agosto. Si os
criterios técnicos. Hai outros A ver, concellos que déxame están acabar, na si me distribución deixas de horas como acabar, nós. se me deixas acabar, outros concellos, eu digo que outros concellos repartiron. E outros non. Vale, pero aquí Seguimos os mesmos criterios técnicos que nós. A palanca, No. deixas apalancadas. No, vamos a ver, Andrés, ti das por bo que hai outros concellos que usaron esas horas. Para que son E as horas? Para que son? son horas extraordinarias de Para que carácter son? temporal. Para que Entón, son? despois, cando nos las quiten, cando a Xunta ese remanente non o Cando- use, imos nos comunicar a xente que o servicio que lle acabamos de dar que temos que quitar As porque era horas temporal. son para utilizar. Son Entón, para utilizar. Nós chegamos a ter 100 e pico, non 70, como dixi, 100 e pico lista de espera no seu momento, fai moitos anos. Fai moitos anos. imos quedar en E pedimos horas, e derános entre 150 Pero que anos. non confundas o SAF co SAF extraordinario. Non sei, pero ti empezaches con botar o derecho contestar ao que dixeches, porque ti mezclas años como fai. No. Que nós tomamos unha lista de espera e derános horas no seu momento. E derános 150 nos chegamos, e volvemos a dar 1300 despois. Pero agora estamos falando destas extraordinarias a raíz das circunstancias que pasaron 1378. E me parece lamentable que utilicen 1880 ao día de hoxe. Que te quedan 1300. COVID. Vinculadas ao COVID. Son Claro. horas dadas vinculadas á situación de COVID. Pero a situación Vinculadas á pode situación ser vincular de a COVID. eso e mirar como se pode facer. Vamos a ver, seguimos os criterios técnicos e que o ten que explicar e A mí non me explica ninguén. vamos a ver, eu defendo a postura do técnico que as ten que asinar. Non as ten que asinar nin a concelleira, nin o alcalde, ten que asinar o técnico responsable. O técnico responsable. Entón, o técnico responsable xustifica a asignación desas 80 horas e quere estar exposto a vir a manter unha reunión con vos e explicalo en pleno. Entón, eu estou disposta e supoño que non temos ningún problema a que o técnico no pleno explique directamente o porqué. Claro, que explico. É o técnico que me ten que explicar. Vale, xa me está dicindo que é o técnico, pero se temos apalancado, vamos 4 meses, se vemos 5 meses, se vemos 6 meses, xa o técnico explicará. O que son para utilizar. E creo que hai necesidades vitales, necesidades importantes no Concello para poder utilizar esas horas. O lo digo porque o sei. Pero non, está aí o técnico, vale, o técnico. Oye, que te vou dicir máis, non podo dicir máis, eu digo que hai unhas horas que se deben utilizar. O mesmo que se temos uns contenedores para facer unha cosa, debemos utilizalos. Porque senón vai chegar un momento en que nos saquen, ou incumplamos un convenio, ou incumplamos esta situación, porque as cosas son así. Eu creo que, por entrar un pouco no debate, o tema das horas, por que nos di o traballador social, son uso exclusivos para temas COVID. Explicamos eso de ahora. Temas COVID, exactamente, pero si el ten que justificar as horas que asigna que sean derivadas por a situación do tema COVID. Antonio. Si el, estou dicindo que o que di o técnico. Si o técnico hai horas que non son justificables por o tema COVID, non as pode emplear. De todos modos, eu que di Mónica, tenemos unha reunión con ele, explica a vosa situación. Nós non podemos intervir nun criterio, podemos decirlle que o revise, volviu a revisar, e o criterio do técnico é que as horas son para casos COVID. Se non está relacionado co tema COVID, non as pode asignar. Mira que o caso COVID é o único e amplo. Por eso. É amplo. Por eso. Non digo que é estrito, é amplo. É que non se poden utilizar 1778 máis que se utilizan ahora depois de 1480, é peligroso. É peligroso ese criterio. É peligroso. Desde aquí, eu quero decir que iso é peligroso. Correcto. Porque se un concello rural das necesidades vitales que pode ter a nosa xente para do amplio abanico que ofrece todo eso, é que temos para ver. Pero por eso quero decir, non van excusas. Non hai ninguna excusa, teñen que estar vinculadas ao tema COVID. Excusas son todas. Si o traballador social non é capaz de vincular esa necesidade ao tema COVID, non as pode aplicar. Ele está intentando buscar a solución. Hai concellos que funcionan dunha maneira, concellos que funcionan de outra. Igual que hai concellos que as teñen, como ben dixo, casi todas dadas, hai concellos que non teñen menos dadas. Entonces, vai en relación da situación, pois, dos veciños e da situación do COVID. Non sei se que molestan, que desde logo está quietas, Non é molestarse, é que hai que justificalas. Non é botalas para diante e despois ter un problema. Como moitas cousas que se fixeron anteriormente. Para que dan? Para o tema COVID. Pois entonces, É o que estamos dicindo. o abanico é amplio. É o que está facendo o traballador social. Vale, pois non se ve. Bueno, Depois de 4 meses, non é certo? non o ve vostede. Home,
A ver, Antonio, As horas que se están asignando son 1.378 que hai bastante para dar. E se emplean 80, Pero si bota o cálculo si- e a rentabilidade. Si o cálculo é fácil de votar, estou de acordo con eso, pero se non hai vinculación co tema COVID, non se poden asignar as horas. Non hai vinculación ou hai que buscar. Bueno, pois é o que está facendo o traballo social. Busca a vinculación para asignar esas horas. Hai que buscar. Se non as hai, non as pode asignar. A ver, se non se busca, non se entrega. Cuarta pregunta. Volvemos a reincidir sobre a obra do IDAE. Manda o escrito son vivos. Esas son as alegacións. Eu quero poñer de manifesto... Tedes que fazer a pregunta? Ao final xa fixe que non contestades, decides que non perdedes nada, porque o escrito di moi claro. Proposta de revocación da axuda solicitada. Sabes que significa revocación? Proposta. A proposta que nos mandou o IDAE para fazer as alegacións. Sí. Sabes que significa, non? E a proposta, que significa revocación? Botas atrás. Retirar atrás non é deixar sin efecto, Correcto. deixar sin efecto a axuda solicitada. En base a que argumento? É que é proposta. É firme, ou é proposta? No, pero É proposta. Te deixa que eu fago a pregunta e ti depois contestas de toda a historia. A base da proposta que eles argumentan da revocación e de deixar sin efecto é en base a algo moi concreto que nós entendemos que aquí, como te uso faz, non había resolución de ampliación de plazo. Non había. A ampliación dos plazos para solicitada non podía exceder da mitad do mesmo. E os plazos que vos solicitaste, que foron 6 meses, iso era solamente para misións diplomáticas e oficinas consulares, que non era o caso noso. E depois a ampliación deberá producirse antes do vencimento do plazo, ningún caso que o plazo xa vencido. Nós acabamos o plazo do 9 de febrero. Nós ainda foi o 9 de marzo cando ainda adjudicamos a obra. Foi así. É dicir, os argumentos que pon o IDAE son correctos porque non cumplimos con esa tal. E depois non sei se se mandou depois ningún contrato, nin acta de planteo. En ningún caso que o plazo xa vencido. Por tanto, non había resolución a fecha de 19 de febrero, da fecha límite, donde se hizo a licitación e se termina a posterior. Por lo tanto, debe-se paralizar a obra. E senón, digo aquí a señora secretaria, ahora non, me dixo un outro, paralizar a obra, comentario ao empresario, ou á empresa. Porque isto acarrea para o Concello unha situación de indefensión. Non nos haga máis a bola de neve depois e depois teñamos que indemnizar. É así, é dicir, hai que parar. Ojalá veñan as delegacións que presentaxes satisfactorias e recuperemos a subvención outra vez. E indices. O que non podemos agora seguir. Con que consignación non temos? Que consignación temos ahora mismo? Non temos. Se lo deixamos un efecto de subvención non temos consignación. Iso é a realidade. Por tanto, non seamos, non deixemos pasar o tempo, facer e facer. Non. É un prejuicio que se está apasionando co Concello. Por tanto, seamos coherentes. Sentémonos os grupos, falemos coa empresa, falemos como se poden causar e buscase solucións. Porque tamén había unha solución. E a solución é que estaba aberta a subvención, cando a revocación, que podías volver a solicitar. O que pasa que non se mira, deixa esas cousas así, que depois é. Porque xa o avisei varias veces, e volvedes a decir que aquí non se perde nada. Por favor, non se perde nada, non. Isto é unha situación. Tiñemos unha marca, que aquí non era que estábamos esperando, aquí tiñemos unha marca. Deixámoslo nos escapar e non veio. Ojalá non se rompa a solución. Vale. Respecto ao que me dís, aí contestei que en canto a obra, citámoslo a vostede máis a Compromiso por Galicia o día 29 de xullo para tratar a continuidade de obra. Estuvemos aquí esperando por vostedes ese día, non asistiron á reunión e que decidiuse continuar ca é que vostede di que non falamos, que non dialogamos, citámoslo, pon a reunión e non viñera. Cando citaches, Antonio, eu teño os acordos tanto como a Agora estou falando eu, vamos a seguir as estudos. Para as alegacións a realizar por culpa da revocación. Foi eso ou non? Perdón? Foi que nos citabas os grupos por culpa da revocación. Cando tixas primeiro xa non quería decir ninguna noticia sobre a autoridade. E depois, a tempo pasado de que nos convocas para o lunes por culpa de facer as alegacións. As alegacións facerias. Eu digo que mentres non hai unha
resolución afirmativa esa alegación, debemos paralizar a obra e reconducir a situación, porque cambia a situación da obra. Non tirar para diante, porque tirar para diante para qué? Para qué? Vale. Digo eu, que é así, se non preguntamos a quen corresponde, que é a que preguntaba. Se non hai consideración ahora mismo. Rematou. Si, eu rematei, pero non contestes cosas que non... Eu digo lo mismo. En canto a obra, citamos unha reunión o pasado 29 de xulio para tratar a continuidade da obra e a cal non asistiron nin vostede nin compromiso. Non foi para continuar de obra, quero ratificar. Déxame Quero que digas as cousas. Foi para as alegacións. Foi para falar... Das alegacións. Vale. Di así. Das alegacións e da continuidade da obra. Na continuidade de hechos, pois, non? Vale, perfecto. Vostedes non viñeron. A subvención non foi denegada, as alegacións presentadas son suficientemente contundentes para garantir a continuidade da subvención. En canto a que di que perdemos subvencións, a día de hoxe non perdemos ninguna subvención. Se perderes 400 e pico mil xa non é perder nada, xa é eso é o Insisto, é perder 4.000 tamén Déxame falar. Insisto no mismo. A día de hoxe non perdemos ninguna subvención. Ganaxe moito. Eu digo que se debe paralizar a obra. Se as alegacións son resoltas satisfactoriamente, adiante, pero ahora mismo estamos en indefensión, non temos consignación. Ou temos consignación así, nesta situación ahora mismo? Témola, contesta. A que me están dicindo cosas que é incoherente. Ahora mismo estamos sin ela, ahora mismo, neste momento. A la mañana ou dentro de 5 días. Pero quero dicir Ahora que... mismo non temos perdida a subvención. Entonces, de momento, Na perdida estamos no mismo proceso co principio. Presentadas unhas alegacións Non e esperemos que se resolva. Esperemos que se resolva, pero non é un proceso. Por tanto, paraliza. Falamos que a empresa, comentamos o que hai, porque estou para mostrar que non se paraliza que a empresa nesta situación concreta. Ok? Depois vemos que a empresa requiera. Depois sí que hai que pagar a empresa igual. Entonces, por lo tanto, xa é a terceira ou cuarta vez. Non nos paga chegar ao momento para paralizar a nós de outra forma. Que podemos facer? Estamos avisando, pero estás solamente con esa idea, e esa idea é a que está perjudicando. A pregunta siguiente. O tema dos traballadores. Tamén hai outra contestación por el, seguida, que está dicindo, que están valorando, que está de non sei que. Non nos conteste máis historias. É imposible xuntarnos os tres, deixar esos zanjar. Acometelo en base a cualquier tipo de solución. Nos orzamentos, non outra situación. Non nos den máis historias, é dicir, é unha solución que non sei que está dicindo vos aos traballadores. Estamos mirando, e levadas así 4 ou 5 veces. Pero nada de nada. A pregunta, bueno, isto xa contestaches, pero non hai ninguna solución. Se ve que non hai ninguna solución. A pregunta número 6. Que as obras que se están a realizar en Monte San Vicente a Paredes, vos viste que son problemas, incluso, que existen ahora mismo. Este día de atrás hubo unhas lluvias, 3 ou 4 días. Foi penoso. Nin señalizado, nin unhas vallas, nin nada. Que a xente tiña que... Eso eu non sei. É dicir, eso hai unha lección de obra, por suposto. Agora acabada de enviar un informe que fai un mes que se solicitou para explicar as intencións a desarrollar. As intencións. Dixese que nos iba a tocar no muro, xa lle deches ao muro dali de Fortuna, ou unha proyección dunha escollera. Cando se dixo un principio que non se tocaba. Eso foi a realidade. E agora, bueno, damos yo de Fortuna. A de Fortuna dá a todos. A semana pasada, que as primeiras chuvias, o desastre. Toman as medidas necesarias porque os veciños poden desfrutar dunha obra necesaria dunha infraestructura que é coherente. As queixas dos veciños son constantes, é razonables. Entendemos que son razonables porque se é así no gran, tanto veño en verano saberemos como será. Por tanto, vos vedes como está a situación, busquemos unha solución e busquemos a adecuación necesaria para que quede ben. Ou non foi que dixese que non se iba a tocar no muro ni no Fortuna e depois aparece que a ampliación da escollera. No muro non se tocou, no muro. No muro que hai, non se tocou. A escollera, a dirección técnica, a dirección o director técnico, comentou que había que realizar unha escollera, senón aquelo non tiña
soporte no A terreno. ver, ele explicaba as intencións. No momento que tomamos a reunión, estábamos os grupos, aí o temos, que non se iba a tocar. E non se tocou o muro. Bueno, o muro, claro. Ti dís o muro o daqui o grande. O que se falou era ali o que se falou é que non daba o ancho suficiente, entón que non íbamos facer a senda en hormigón, O que se debía facer, o que se debe facer, é, se primeiro fais un informe, das a orden oportuna, non primeiro facer, mandar, e depois entregas ao mes, xa vencido, ou xa de días, o informe. o que tiña que estar é xa o proxecto Sí, redactado con previsión de que ali tiña que haber unha escollera. E non esperar a que se empecen as obras e despois ver, pero claro, a maior parte dos proxectos que estaban feitos están cosos. Entón encontrámonos que pasan estas cousas. Se os outros proxectos ainda están máis cosos, ainda, que acaba. Os proxectos poden estar cosos. Os proxectos que fixemos nós ainda non se executaron. Poden estar cosos. Os que estamos ejecutando depois soberá. Exactamente, os que estamos ejecutando son os que están tendo esa serie de problemas. Isto non é que é un problema, é unha necesidade baixa, o que non pode ser é que non se vai tocar ou esperábase o informe técnico primeiro. Ese é o que se debía facer, non primeiro facer e depois agora dentro dun mes mandamos o outro día, Sí, sí. Que o informe xa se pudo ter feito. Pregunta número 7. O pasado 22/7 recibiches unha notificación de Consellería de Infraestructuras e Mobilidade, é dicir, de Aguas de Galicia, onde se sanciona a entidade local, neste caso ao Concello, con unha multa de 500 euros, por non acreditar as medidas adoptadas para o cese ou corrección dos vertidos denunciados. O reglamento así se informaba. O que lle podo dicir é que nos anteriores mandatos tivemos moitísimas inspeccións, moitísimas, e levantáronse actas de vertidos donde algúns se dirigían ao Concello e outros iban a particulares, pero sempre cos informes técnicos pertinentes, así como a comunicación pertinente das medidas adoptadas a realizar, non tuvemos que pagar ninguna multa económica. E aquí é por moi sencilla de que é mandarlle adoptar as medidas necesarias para o CES, porque o mellor hasta non era do Concello. Estou proposando o mellor hasta non era do Concello. Para que a consellería forma parte do Concello. E que haxe que pagar 500 euros. É dicir, eso costa. Podes facer un recurso de alzada, pero o recurso de alzada se non vai acompañado de falar que a persona desde lá non sabe o que pasa aquí. Pero quero desde lá. Sí, sí. É dicir, esa que acompañar a falar. Xa o que se facía. E aquí sacáronse propostas de sanción, non sancións pequenas como foi esta, propostas de sancións incluso a particulares 6.000 euros. E hai testigos. E está o informe técnico Luís que o pode atestiguar. Por qué? Pero bueno, hai que facer os trámites. Xa sabemos que ven unha inspección non pode escoller por calquera. Por unha cousa pequena, por unha cousa grande. Aquí cando ven, empezan a mirar 5 ou 6 cousas. Claro, hai vertidos hai de todo tipo. Esta voulle contestar, porque teño aquí documentación que xa lle asuntei. Estes 500 euros de sanción son dun vertido con data do 22/08 do 18. Sí, O que di aquí, estaba vostede na corporación, non estábamos nós, e o que di é que este requisito notificouse ao Concello da Baña 26/10/2018, non constando que este lle dera resposta. E a sanción ven por aí. Porque, bueno, lea a documentación. No, porque falei eu, personalmente falei eu en Aguas de Galicia. Mira, eu non sei con quen falou, eu non sei con quen se me falara a min agora. Non sei con quen falou en Aguas de Galicia no 2018. Pero a notificación que ven e a sanción é porque non se lle dou contestación nas fechas do 26/10/2018. A nós, cando nos chegou, solicitamos, fixemos un requerimento, intentamos solucionarlo, pero a sanción ven porque non se dou contestación nesta fecha. Non ven por eso. Mandei a documentación, revísea e mira, porque está revisada, está mirada, e a problemática ven por eso. E non hai esta sola, hai outra máis proposta de sanción de 500 euros a maiores, do mismo, do 18 tamén, porque non se lle contestou o requerimento. Estou lle dicindo que vamos a ver, Andrés, exactamente, non falamos un ano. Este requerimento é de fecha do 26/10/2018. E a fecha de julio e agosto do ano pasado que... Déxeme falar. En requerimento notificouse o Concello da Baña o 26/10/2018, non constando que este lle dera resposta. Por lo tanto,
cando nos chegou a nosa notificación, presentamos un recurso. Sigue leyendo que hai muchas veces, o sea. Exactamente. Sí, Nos, desde sí. que estamos na corporación, Sí. contestámoslo, e non o admitiron, porque no seu momento non se lle Non contestou. é así, Bueno, non é así, le- non é así. Mira, aí hai unhas fechas que Eu mandei. de julio. Eu mandei. Non é así, José Antonio. Ten vostede a Mira, documentación. hasta aí se vuelve a ler, e sabe ler e a interpretar. Eso está. O que está claro, o que está claro é que non hai unha bondade que estás aquí metido como que está metido no cocho e non dá salido para lá, porque eso solamente con mandar unha comunicación de cese ou as medidas a adoptar non se poñen nada, e veñen a comprobarlo, e veñen a comprobar e sacar fotos, e veñen dentro do expediente. ten razón, pero eso é o que lle Ten solicitaron. razón, ten razón. Eso é o que lle solicitaron o 26 do 10 do 2018. O cal, desde aquí, non se lle No, contestou. desde aquí é nulo, como todas as cousas. Non se lle contestou. Porque isto ven desde julio e agosto do ano pasado. Vale, sí. E Por eso, aí un recurso de alzada que fixeches. vale. E aí un recurso de alzada. Porque cando nos Só chegou, que non presentamos sabedes un nin facer recurso un de recurso de alzada. alzada. Bueno, Non o sabedes nin facer. eso comentarei ao técnico que estaba traballando No, con digo vostede, tranquila. igual que está Palabras traballando con textuales da persona que non facer, o recurso de alzada fai que cada seu día e se fan, e se adoptan as medidas necesarias para o ceso dos vertidos ou se cambia algo. Porque eu podo un exemplo, cando foi a da persona esa de particular, veu, fixeronse as medidas, adoptaron as medidas, non contento con eso, que tuveron que volver a facer outras medidas, se lo preguntado yo ao técnico, e así foi eliminada a sanción. O que pasa que aquí é Sí, sí. desidia. Desidia é iso, é dicir, claro, caza no 18, e acaba no 20. Vale, eu me digo é que o que pon aquí, Hombre, pon, este hombre, requerimento vale, notificouse o Concello dile- de Baña, dile- deixeme falar, dile por ao favor, final. que eu deixelle falar, o 26 do 10 do 2018, non constando que este lle dera resposta, por lo tanto, sanciones. Pero cando foi o recurso de alzada? Recurso de alzada presentámoslo nós. Claro. Claro. É que recurso de alzada é que 4 líneas, joder. Pero, vamos a ver, Andrés. 4 palabras, 4 líneas. 4 líneas de recurso de alzada. Ese é un recurso de alzada. Vale, comentarei o técnico corresponde. Bueno, por aí o técnico, vale. Bueno, vale. Sí, pero que pensa, nunca tes culpa de nada, que eso é verdade, nunca tes culpa. Pero vamos a ver. Cuidado é culpa de quen? O outro é culpa do técnico, o outro é culpa de quen? Por favor, asuma a responsabilidade. Asume, Continuo. asume. Uh-huh. Non sei hasta non, é dicir, asume. Pasa aquí, o que non pode ser é compasar dos técnicos e dos traballadores e de todo. Por tanto, eu digo que foi nefasta. Se queres que botar unha miña culpa, que eu podo ver con ela, Podo ver con ela. Pregunta número 8. E aquí quero facer sabedor tamén. E ao mellor, non sei se o sabedes, vai á área de servicios sociais. Na área de servicios sociais hai un tema que fai un mes foi de emergencia social, dunha familia desestruturada. Sucediu, falleciu, incineraron aí, e nadie do Concello se preocupou de chamar ali ao hospital psiquiátrico para decir que facían as cenizas. Aquí, cando estábamos na outra corporación, fixamos co pai e canai. Depois dun mes que nadie se preocupara, forma parte tamén de lo que de servicios sociais. A ver, o que te podo dicir, mañá preguntarei, non teño constancia dese caso que me dis, que sí que é certo que me poñen o día de casos desta liña, non tuve un caso desta liña, pero si sei que temos hospitalizada, pois, temos un caso non psiquiátrico, etc, etc, e si é certo que o traballador social se reúne comigo e me comenta. Non teño constancia deso, non sei se o teño, se non a teño. Si despois en privado, si me gustaría que me dixeras quen é a familia e o contacto. Pero, bueno, isto saber, Claro, eu non eu fui un tutor desa persona durante 10 anos. Vale, pois... Levei no casi todo o meu coche todos os días salía a pasar ao juzgado de Figueireira. Depois hospitalizamos no hospital psiquiátrico. Pasamos, en vez de ser tutor, pasou a funda. Sí. Eso, hai aquí archivos suficientes, material suficiente. Que me están a mí que despois dun mes, ninguén do Concello se preocupara de fazer unha pregunta. Porque viña moito por aquí. Vale, pois, despois, se non te importa, ao salir, en privado, me das o dato, vale? E mañá pregunto. Vale. A última, xa, porque, para notar, este se reclamou de total. Este non vai cumprir social, non? Este é de emergencia social, pero é algo que me parece a mí que é... Non, sí, doucha texto da razón, que decir, o noso deber é preocuparnos por nos vecinos. A ver, na brigada de incendios, falei contigo, falei con Damiro. É vergonzoso e reclamou total do Estado de Guardia o que se fixo co jefe de brigada.
e de juzgado de guardia. Eso non se pode volver a facer. É dicir, alguén que non está apuntado nin fixo solicitud nun proceso selectivo se colla a dedo de outro sitio, se traiga para aquí a xefe de brigada. Eso non ficaba nada, facer a dedo todo, esa, está. E a mí non vale que me entregues eso, porque aí non aparece na solicitud como jefe de brigada, non me veñes aí que sabe ben todo. E iso está así, é así. E por encima, que podía ser como persona, pode ser, hasta é ir mando un concejal do PSOE de Negreira, para máis síndrome. Iso é a transparencia vosa que tanto predicades. Que é vergonzoso, vergonzoso. É fazer o que dé a gana. Se enseñan en papeles, ti, se me queres enseñar onde está no proceso selectivo como jefe de brigada esa persona, admítoche, senón, non ten nada que enseñar. Acabaches. Vouche comentar, pasarei igual por escrito, pero vouche comentar o proceso como foi. No proceso do xefe de brigada, hoxe un proceso normal, onde se presentaron 14 persoas. Fixeronse probas, solicitaron a plaza 14 persoas, das cales presentáronse a proba 4. Dos 4 valoráronse, o que tuvo máis puntuación foi Pablo Negreira da Cuña, que aceptou o posto, cando se lle foron facer as probas médicas, chamou renunciando ao posto porque habían chamado dunha empresa para unha continuidade máis larga dun contrato e renunciaba. Acto seguido chamouse ao número 2, ao número 3 e ao número 4. Ningún deles quería incorporarse. Ante a situación, falouse co secretario, emitiu un informe no cal, dada a necesidade de poñer a funcionar a brigada e a situación climatológica e os incendios que estaban aparecendo pola zona de Santiago, decidiuse chamar ao distrito forestal para ver se tiñan algunha persona que pudera presentarse ou que se supera. Desde o Distrito Forestal dixeron que non tiñan constancia de ningún, os que tiñan estaban todos traballando, pero sí que había unha persona que estaba traballando como peón, non como jefe de brigada, que ao mellor podía interesar. Eles puseronse en contacto con esa persona, non sabíamos quen era, esa persona dixolle que sí, que estaba interesada, e por urgencia pusose en contacto con esa persona e contratouse. De quen é irmán ou de quen é primo, non vamos a entrar neso porque É que te dice? É que non sei. Digoche a contestación de como foi o proceso de selección, da transparencia que hubo, de que non había nada. Déxame falar. Por favor, non corriades, creo que a cousa non é de que non é para reírse. Eu explico a miña vez. Se dis que houve moita transparencia, non publicas, pois dá máis iso. Eu digoche para que, estamos nun pleno para que non... Sí, xa te ha pasado. Entonces, ese foi o proceso e esa foi as directrices que se tomaron. Antonio, eu fixe unha pregunta, eu que me contestaches, nada. Dixen, esta persona fixo a solicitud como jefe de brigada aí. Expliqueiche que non está na solicitud. Expliqueiche como foi o proceso. Eso me contestaste ao que te dis. Está ben que se apunten 14. Está ben que se seleccionen 4, está ben que chames ao 1, ao 2, ao 3 alcalde por distintos motivos non acceden ao puesto. Non se pode despois, non se pode. Por moito que digas ti, o agente forestal é outra persona que dis ti. Non se pode. En ese caso, hai que fazer unha relación de oferta, 48 horas, chamas á persona esa, apúntase e falle a selección. Non temos que correr señor secretario. Non unha chapuza de o dedo. E depois xa te digo, dice que non ten nada que ver que sea el mando salvar. Eso non me veñes a min con claro. Explícoche como foi o proceso. Que hubo líos e berros entre Negreira e a Baña. E iso están demostrados. Entre Negreira e a Baña. Están demostrados. Que non me veñes con máis historias, porque a transparencia para ti. En todo. É dicir, non tens culpa de nada, a culpa é do técnico, a culpa é do outro, é dicir, nada. Está ben, eso. Eu digoche que para iso non se falta facer un proceso selectivo hasta 2 meses así, Estamos a 1, 2, 3, 4, pero que non se fixo así, Andrés, estás dando voltas á cousa, non foi así. Fixo o proceso, seleccionouse o personal, e do personal seleccionado... A ti parece que é legal este proceso que se fixo para o jefe? Eu entendo que é legal cando o secretario fixo un informe e así se fixo o proceso. Non dou máis nada para a explicación, porque non queres entender. Iso non o dicía cando estaba no procedente. Eu entendo perfectamente. Sí, entendo, pero non o faz. Fai no legal. Relaxa a oferta 48 horas, chámalo, anótase e faz entrevista. Si non discrepo neso, eu sigo
o que dictaminou o secretario. Está mal feito, señores senador amigo, está mal feito. E as apuros, todos estes apuros que ese día, desde as 8 da mañá hasta as 4 da tarde, porque quería facer unha comisión e toda a historia, hai que saber facer de outra maneira. Porque a mí, porque me digan amigo, eso non é certo. E xa preguntarle ao cliente, digo, teño ali un que pode vir para aquí. Se me digo de peón aquí van de jefe de brigada. Sin pasar o proceso selectivo. Rematou, Non es. fa falta, acabamos. Despois pasa, Lo que haces. despois pasamos. Bueno, antes de nada suscribo as palabras que empezou a súa intervención o señor García Cardeso, darlle grazas a Dalmiro polo traballo desenvolvido durante este ano, darlle como non a benvida a María, a nova secretaria, e que espero que tenha unha estancia agradable nesta corporación. Antes de nada, queria dicir que é a primeira vez que lle vexo ao señor alcalde chamar a atención a unha persoa por irse. Cando levo tempo por aquí escutando carrasperas e risas. Creo que hai unha doble vara, que dicir. Eso en primeiro lugar. A diferencia dos anteriores plenos, tiñamos pensado non facer referencia a respostas que nos dan do anterior pleno, por primeira vez en 5 anos que son concelleiro, xa que o alcalde decidiu non dar a cara e non responder ás nosas preguntas. No último pleno non contestou ninguna, e 2 plenos para atrás, decidiu non contestar só a de compromiso por Galicia, ahora parece que está contestando ahora. Entonces, vexo-me máis motivado para falar. Algo sorprendente, xa que esta alcaldía representa un partido que dice ser socialista e ten criticado da oposición este tipo de condutas. Ademais, contestar só por escrito, pois pode ser moitas cousas, pero eu creo que o socialismo, pouco. Decidimos cambiar de opinión e imos comentar algúns aspectos das respostas que nos dá o señor alcalde por escrito. E imos facelo porque este documento que me dan aquí simplifica perfectamente o que eu levo meses dicindo deste grupo de goberno, que isto é un auténtico desastre. Eu non cambiei de opinión, sempre dixen que isto é insostible, é un auténtico desastre. E a xestión deste alcalde é un perfecto exemplo de escurantismo, negación e mentiras. Escurantismo porque se tenta facer xestións a calada. É dicir, sen contar nin informar a ninguén, movimentos pouco transparentes, nada éticos e de dubidosa legalidade, xa que tentan beneficiar a xente afín. Aquí dixo, agora acaba de responder o señor Cardeso, que non sabía quen era esa persona. Eu levo dicindo moito tempo, non só desta contratación que acaban de falar, senón de outras cousas que levo dicindo aquí neste pleno, que se intenta beneficiar só a un sector da veciñanza. Negación, porque o alcalde nunca ten culpa de nada. Eu de verdade que me vexo sorprendido. Cada pleno que vexo non ten culpa de nada. Nesta resposta que me dá vostede, responsabiliza a todo o mundo menos a vostede. O máximo representante do Concello nunca ten culpa de nada. Os portavoces da oposición, por suposto, o colexio, o técnico forestal, o traballador social, a un técnico, hoxe a barbeira, o xefe da cuadrilla, o IDAE, o secretario, que este dame a min que como se hace só van llegar por todos os lados. A culpa vai responsabilizarse hasta da morte de Manolete, vai tocar todo, senón veremos. Ademais, vostedes teñen a costume sempre de meter nisto a terceiras persoas, que non son responsables de nada, nin teñen ninguna relación con a entidade local, nin con a política municipal. E mentiras, porque, xa levo dicindo o tempo, moitas das cousas que vostedes comentan coa finalidade, penso, de esconderse, non dar a cara e asumir responsabilidades e non dar a cara ante a súa mala xestión e as continuas meteduras de zoca, simplemente non son cestas. Son afirmacións falsas. Bueno, eu explicar un pouco por que digo isto. Bueno, antes de nada, a reunión de Italia que vostede comenta, que estou esperando aquí por nós, eu xa dixen na semana anterior que non iba a ir. Non sei que dixen que non iba a ir, porque xa me parecía unha tomadura de pelo. Porque se non saca a oposición esa pregunta, vostede non falaba nada do tema. E como dixo vostede que iba a falar das alegacións, Compromiso por Galicia non se presentou. E dixo que non se iba a presentar porque non quería presentarse. Porque as alegacións tens que facer o grupo de goberno. Esa foi unha metedura de zonca monumental do grupo de goberno, perder a subvención, ou, como vostede di, estar en trámites de perderse, que está tremendo non se perdeu, e o Gallán se perda, pero é unha metedura de zonca total. Se miran vostedes as alegacións, a ver, pedir 6 meses, que non se pode pedir 6 meses,
E deixar todo para o final, unha mesa de contratación tarde, fora de... A ver, iso vou teñer culpa do secretario, pero creo que a culpa é do que leva o mando da nave. Na nosa pregunta número 10, pedimos a solicitud de subvención para a elaboración dos planes de acción, PACES, necesarios para facer cumprir o pacto dos alcaldes para o clima e enerxía sostible, e vostedes contestan textualmente. O Concello da Baña, non solicitou a mencionada subvención xa que o PACE, que o plan de acción, está sendo realizado por personal propio do Concello, traballo que non é subvencionado. É dicir, que a Consellería dá 4.000 euros para a contratación dunha empresa especializada nestes proxectos e di textualmente a subvención para pagar a totalidade da inversión realizada. Subvención que solicita, penso que, a totalidade dos concellos que forman o pacto dos alcaldes. O creo. Non me consta que algún decidira que eses 4.000 euros que non os quería. Pero o señor alcalde da Baña di nunha contestación a nosa pregunta que non fan falta eses cartos, porque só fai un traballo técnico, como se os técnicos municipais tiveran traballo abondo. E tamén digo unha cousa, como queda ese PACE, que non é nada doado e laboral. Cando todos os concellos contratan unha empresa que cobra 4.000 euros, o señor alcalde di que non fan falta traballo. Bueno, non imos afundar moito máis nisto, pero eu creo que aquí que non está escutando ninguén sabe que o que digo é certo, señor alcalde. E o motivo por que non se solicitou a subvención é que foi un erro máis da súa xestión, que vostede non quere asumir. Dicir, porque a min, que non se pida unha subvención porque se diga que non fai falta que se fai un técnico. Bueno, digo. Comentarse, en canto as respostas, tal como marca, nós temos a potestade ou capacidade de contestalas por escrito, verbalmente, ou no seguinte plena, non sei que vostedes fagan unhas preguntas con anterioridade e teñamos a obligación de contestar. Según a documentación que temos ou según o tipo de preguntas, para poder responderlas, hai veces que preferimos deixalas para outro seguinte pleno e contestalas por escrito. Vos non vai ser que nos marque se vamos a contestar ou non vamos a contestar, por lo tanto, nós temos a capacidade de facela ou ben de momento espontáneo, ou no seguinte pleno, e vamos a facer, pois, según os tipos de preguntas ou según a situación, deixe-me acabar de falar. Al final se esconde, aquí estamos no pleno dando a cara. Outra cousa é que no momento teñemos capacidade para respondela ou que necesitamos certa documentación para contestar esas preguntas. En canto si é socialismo, si non é, vostede a mí non me vai explicar o que é o socialismo. Eso xa non quedou deixar claro. En canto a respostas, entendo que a maioría das veces non lle gustan as respostas que temos, pero son as respostas que damos nós. As súas preguntas non van ser as respostas que vostede queira, senón as que nós vayamos a dar. En canto ao do pacto de alcaldes, que facía referencia agora, xa se estaba traballando, entón non íbamos, unha vez que se le a subvención, deixar o traballo que tiñamos a medias para contratar unha empresa, ter que solicitar unha subvención de 4.000 euros que sería concedido, non se sería concedida, etc. Por lo tanto, como xa se estaba iniciando o proceso, decidiuse que o personal que está co tema, que o vai a seguir traballando. Non foi así. Non foi así. É mentira. Señor Andrés, estou falando... É mentira. Estou lle dicindo... É mentira. E digo 4 veces. E non sei máis mentira usado un puñetera vez. Pero vamos a ver. Hombre, por favor, que queres engañar? ¿A quen queres engañar? Pero vamos a ver. ¿Quen queres engañar? Aquí a cámaras. Non se trata de... Hombre, por favor. Digo unha cousa. Non, señor. Vostede pensa que está aquí gestionando... Non, eu non gestiono nada. Eu non gestiono nada. Eu digo por non mandar nin a memoria, nin o certificado. Volvemos ao mismo. Non se solicitou. Non se solicitou porque non se mandou. E cando se quiso mandar esa bazarada da plataforma. Non consiste en todo tipo de subvención solicitadas. Hai que ter capacidade as que solicitan poder facelas e ver se son viables e non son viables. Aquí o PACE estábamos traballando nel e, por lo tanto, decidiuse non solicitar dita subvención. Non foi así. Non foi así. Non me digas cousas. Estou dicindo como foi. Bueno, volvo a decir o mismo, non te gustan as respostas, pareceme ben, pero son as respostas que saben desde aquí, que non é máis ocioso. O sea, non me veña vostede dicindo que non é así, cando quen gestiona ese tema, fixémolo desa maneira. Entonces, non sei por que di vostede non é así. Porque non é así. Está vostede redactando o proyecto, está vostede na oficina, falou vostede co técnico. Digo que non é así. Eu son o que falei co técnico, e fomos entre os dous os que decidimos que íbase a seguir co traballo porque se estaba empezando.
non hai máis resposta, non sei. Vostede a mellor queren outra resposta. Non hai. hai. Ora, é o que ten que continúa. Entonces non había subvención, este non estaba pendente, non había un documento que fidera a subvención. Non había. A subvención mirouse, estudiouse e ao final decidiuse non presentar. Non viu. En resposta a súa resposta, eu considero que contestar todas as preguntas do Partido Popular en ninguna das 17 de compromiso por Galicia é esconderse. E non ten nada que ver con o Partido Socialista. Eu vou dicir. E se queres explico eu o que é o socialismo. Non, si, eu Dito isto, vostedes saben o que é o PACE? Vostedes saben os apartados que ten que ter o PACE? Sabe? Sí, continuo. Díganos. Continuo, Claro. Continuo. Aquí cando se fala con propiedade, José Antonio, e ten vostede que asumir que eso foi un momento de foca súa. Non quero asumir que esconderse, sí, volvemos ao mismo. Ben, continuo. Non me acabo de dicir o que ten o PACE, se quere dígame. Me calen na boca. Continuo. Mira, César, o PACE leva isto. César, sígueme. Ben, continuo que as preguntas. Claro. Referente ao desfibrilador que dende Compromiso por Galiza solicitamos a documentación para dar de alta, o desfibrilador o informar do cambio de ubicación do mesmo, lembramos que vostedes comentaron que colleran de forma provisional o equipo do colexio para levarlo á piscina durante o período estival. Bueno, a resposta que me daba era inconclusa, que non entendía nada, era ahora mismo o principio do pleno de forma completa, bueno, xa ten un poquinho máis de sentido. Pero, bueno, a resolución da subvención para adquirir un desfibrilador xa saiu de xeito ben. En canto a cesión temporal do desfibrilador situado no CEPI de San Vicente, non se tiña constancia de que era preciso cambiar a localización. Creo que é o único verdad que sale. Ustedes non tiñan constancia disso. Mantívose contacto coa dirección do centro que aconsella que non se faga un cambio de localización, posta que a tramitación é complexa. Xa lle botamos a culpa ao director, a directora. E a cobertura está garantida, posto que en caso de emerxencia contactarán coa persoa responsable da manipulación do aparello e este saben de se sitúa o desfibrilador. Por outra banda, procedeuse a contactar co 112, servicio de referencia que remitía a documentación asociada ao aparello. E tramitouse online a súa localización engadindo un comentario no que se indicaba que no mes de 18 de agosto estaría ubicado en dependencias de petición municipal. En canto a señalización, é certo que non hai. Cartelería ao respecto. Na inspección técnica se determinou que debía constar, posto que a persoa o pode manipular é o socorrista, que neste caso sabe onde está e está formado para poder usar. Ben. Bueno, esta explicación ahora sí que se entende un pouco máis do que me mandaron con anterioridade, pero o que dá a entender é que ustedes non teñen ni idea do que están falando. Non teñen ni idea. En Galicia, o que leva o tema este é o 061, non o 112. Vale? A sinalización con cartelería é obrigatoria. Porque ustedes aquí din que só vão utilizar o socorrista. Se o socorrista que necesita o aparato, quen sabe onde está? Chamarán aquí ao alcalde e dirán, non, está aí. Engado outra cousa, que a inspección, se non temos cartelería, tampouco sabe que ten modesa. Non se fai falta, non é obrigatorio, bueno, é unha tontería non é necesario. Volven vostedes meter a terceiras persoas. Din que o colexio que recomenda que non se faga un cambio na súa localización. Eu xa digo que iso é falso. Digo con rotundidade. E digo o motivo. Mira, a persoa que deu alta ese desfibrilador xa non ten destino no centro educativo. Vale. E a dirección do centro, días despois do anterior pleno onde eu fixen esa pregunta, eu falei co equipo directivo e dixome que non sabían de que forma tiñan que darlo de alta. Entón é imposible que se non saben o que ese trámite, que vos recomenden a vostedes non facer ese trámite. A ver, creo que blanco en botella. E ainda que desaconsellaran algo, eu, de que fora certo, se dicen vostedes, que, bueno, a dirección do centro pode recomendar o que queira, pero o responsable final non é outra persoa que o señor alcalde, que é algo que se nos olvide. Pídolles máis seriedade, por favor, un pouco de responsabilidade, ocupar a terceiras persoas dos erros da súa xestión, que como vemos é algo moi recorrente. Podo contestar? Sí. Porque son unha... eu non vou a esquivar a responsabilidade, eu non sabía, efectivamente, eu fui unha persona que foi a idea de solicitar o desfibrilador ao colexio se mo podían deixar, efectivamente nunha conversa informal que a directora así o pedí, eu non lle preguntei nada da xeolocalización porque certo é que non o sabía, soube nesa noticia o día que vostede interveu no pleno e eu falei con dirección, directamente ca directora. Pero a posteriori? A posteriori, sí. Vale. Falei con directamente ca directora. Non
nunha conversa con ela. Si é certo que me manifestaba, ela directamente me manifestaba que non sabía tampouco se tramitara a documentación, porque ela non é a que leva o TMS, que creo que, se non me equivoco, profe de gimnasia, que non sabía da xeolocalización. Entón, eu dixen, bueno, que tiñamos que xeolocalizar ou cambiar. Ela mándame que o número asociado a ese, e de feito non me foto, que teño o 112, eu revisei toda a página do 112, chamei a Madrid, e dime que cubra a xeolocalización vía online, entrei na página, cubrina, e ti podes poñer a localización e poñer unha observación. A observación que puse no ali foi que estaba no CPI, localizado no CPI, pero que durante os meses de xullo e agosto pasaría a piscina que estaba a X metros de onde estaba o CPI. Eu eso dixo en Mar, e efectivamente, días despois, o Mar me dixo, que tamén sei que falou vostede, efectivamente, tiña constancia que falou co equipo directivo, me di que efectivamente que eles deron a alta, que é un papeleo moi arduo e que é co 0,61, correcto. E ela me aconsella e me di, pero claro, agora, no tempo que estamos, non nos, o sea, é moi farragoso cubrir toda esa documentación para localizalo, cambiar a localización, cando despois temos que volver a relocalizala no mes de setembro. Cando, tanto o socorrista, que é a persona que o pode manipular porque ten un título, porque para manipular o desfibrilador, efectivamente, hai que ter un curso feito, hai que estar habilitado, non pode manipular calquera. Nese caso é no cole, creo que é o profe de gimnasia, e aquí é o socorrista. Entón, simple e llanamente foi o que se fixo. Con respecto á inspección, veo a inspección de sanidade, si se lle dixo á inspectora que ela viu o aparato, si se lle dixo, por parte do socorrista, e aparte porque, como saben, recorre a piscina de arriba abaixo e analiza todo, ve todo, pois viu. Erronoso, non poñe a señal, pero non aparece na acta en ningún momento que hai que facer unha señalización. E é como responsable da Xunta de Galicia. Eu tampouco podo creer se estaba aí ese día ou non sei, como non hai unha cartelería que ao vir a inspectora eu teño que me fiar da vosa palabra, que tampouco podo... Que dis que había unha cartelería que non poníamos? Digo, porque a inspectora supera que foi unha cartelería, outra unha cousa. Outra cousa, claro, se me digo vostede palabra, podo creer ou non, pero... Pero ela inspecciona as instalacións e o desfibrilador está ali na instalación. E viu-no porque ela entra na garita do socorrista, que é onde está o desfibrilador, e ela viu-no. O sea, viu-no e o socorrista lle comentou. Evidentemente, é a palabra do socorrista ou a miña que te estou transmitindo, con respecto, evidentemente, que na acta non aparece nada, teño probas da acta de que non aparece nada. Que tiña que estar señalizado, douche razón, que eu asumo a responsabilidade non é de dirección, é como dis que lle estou botando en nosa artigo, si falei con Mar e cando queiras podes falarlo con ela, como efectivamente ti te metes unha conversa con ela. Eu non sabía que é Romeo e, como che digo, tamén foi idea miña poder trasladarlo e asumo a miña responsabilidade. Por non saber non pasa nada, dicir, por non saber non nacimos aprendidos todos. Si, eu non tiña ni idea que me fixou. O que pasa é que se a mí vostedes me dan esta pregunta están mentindo, porque están dicindo cando eu fago a pregunta, sabes se me debería responder no momento, pero bueno, respondesme a posteriori, non se me di que isto é a posteriori de facer unha pregunta. Están dicindo que o propio centro desaconsellou se o organizar. Claro, pero entón, se aquí me din vostedes, despois de que vostedes me preguntaran no pleno, fixemos estas sesións, que eso non pregunto nada. E a mí, o sea, claro, eu vexo esta resposta e digo, esta xente non ten idea. Non, e digo, che. E a ver, é outra cousa. Non é certo que só pode utilizar o aparato o socorrista. Se o socorrista ten un accidente, alguén pode utilizarlo para... E tamén hai outra cousa. Calquer persona que non fixera o curso, se chama 061 e lle di que poña... Claro, entón, esa persoa terá que saber onde está o aparato. Porque se, por exemplo, hai aquí mesmo, nun bar, hai unha parada cardiorrespiratoria, o primeiro que chamas é 061, o 061 dixe, vaite correndo ao colexio, rompe a ventana e colle o desfibrilador. Polas xestións que vostedes non fixeron, chegan ali e non hai, e a persona se vai co garete. Ali na piscina exactamente o mesmo. Se entra parada unha persona socorrista por calquer motivo, pois se encontra mal, non se atopa, ou hai un cambio de socorrista que non ten un título. Non sei se ahora é posible eso. Pois, haberá que estar señalizado para, se eu estou ali, rompo tal, e poño o aparato. Isto veño a dicilo porque a resposta que me dan aquí vexo que é unha mentira. Agora sí, vostede asume as responsabilidades e me parece perfecto, e non pasa nada. Pero por a resposta que me dá o señor alcalde, escóndese carga a responsabilidade a unha persoa, a unha terceira persoa que non ten culpa ninguna que nós estamos falando aquí disto.
Non, asumo a responsabilidade, non te voto a... Solo puntualizar, a resposta enviei a seu, pero foi feita pola conselleira. Bueno, Non é... pois entón, deberían vostedes especificar que estas sesións foron despois de facer a Sí, pregunta. Vale, sí, sí. Sí, e oralmente che digo Está mal expresado, mellor e ese asumo eu a pacto. miña responsabilidade. Vale. Foi miña e a parte da idea foi miña e o meu contacto co cole foi directamente meu, non estuvo a alcaldía ni miña. Entonces asumo directamente. E continuou. Na pregunta respecto ao proxecto de paredes, que xa se falaba anteriormente, comentares. Na dita reunión explicáronse as modificacións que acordou o director de obra xuntamos o informe técnico. Eu digo que iso é falso. Iso é mentira. Nesa reunión que estaba o señor Pena e o señor Pereira, dixeron vostedes que me ian dar, a mí fixeron unha pregunta. Eu dixenlle, eu de estradas, de obras, de actuación non son enxeñeiro, non teño nin idea. Entón, teñome que dar a min, se eu teño que tomar unha decisión, a min gustame asesorarme. E a veces os cartiños que se ganan aquí no pleno, nos gastamos en asesoramento. Vale? Se vostede me di a min que me vai dar un informe para explicar unha actuación, que eu tomo unha decisión conxunta que fazer esa actuación, pois ten que dar ese informe, non decir que vostedes xa me informaron de que fixeran esa actuación, porque non foi así. Do mesmo xeito pasa coa actuación que vostedes queren facer de forma unilateral, porque algo lle interesa ali, na parroquia de Fiopans, da que non se explicou nada de forma concreta. Vostedes ali dixeron que iban a enchar, e dixeron, pero que sitio é? Non se preocupe que lle vamos a dar un informe técnico. E tampouco recordo que en ninguna reunión vostedes explicaran que iban facer unha actuación na estrada de Vilar da Torre a Paramos, como indican nas súas respostas. Eu non escoitei nada que iban a facer aí os cheos como quixeron, da forma que quixeron e que a empresa que vos dé a gana. Non, eso é mentira, están mentindo vostedes. E como é a miña palabra contra a vosa, eu xa propoño que non se me convoque nunca máis a ninguna reunión. Non se me convoque nunca máis a ninguna reunión, a non ser que se levante alta. Porque vexo aquí, ou falamos idiomas distintos, ou eu non me entero. Porque eu creo que vostedes están mentindo continuamente nas respostas. E así é o argumento. E se non, dígame vostede que é mentira que non se me ofrecido a mí un informe para tomar a decisión correcta no proxecto de paredes. E depois vai a radio vostede, non, en 15 días, foi uns días despois. En 15 días xa está a obra completada. Bueno, entón se decidiron eles. Tomolle a palabra que nos que facamos van ser convocadas de maneira legal ou de alguma maneira, ou como comisións informativas ou como sea, para que haxa constancia do que se fala e do que se di. Creo que así vamos a evitar moitos problemas. Sí, ou non sei. Tamén lle agradezco que cando se convoque que veñan, non como na última comisión informativa que tampouco non viñeron. Pero vamos a ver, eu de verdade, o que pasa aquí nesta alcaldía isto é pasturia. Déxame falar, deixe falar a ti. Entón, a partir de ahora, pois tomolle a iniciativa e as reunións que fagamos vamos a convocar de carácter... Mire, a comisión informativa convocaron vostedes fora de plazo, vale? Convocaron xusto antes, creo recordar, xusto o día anterior do Día da Patria. Vale? Eu dixen a vostede a cara, que me estou mirando agora, que eu non podía asistir ese día porque estaba fora. Que por favor, que a cambiaran da AME igual, pa que hora? O día seguinte pola mañana. O de cando vos dera a gana. E vostede non lle dou a gana de cambiarla. Cando sabía que o portavoz do Partido Popular e o portavoz de Compromiso por Galicia, nin o compañero de Compromiso por Galicia podíamos asistir. Vale? Porque eu teño vida tamén. Entón, non me parece de recibo que vostede venga aquí a unha sesión plenaria a decir, ai, mira, que ti non faches a... Non. Foi porque vostede non quiso cambiarla. E volvería a facer ahora mesmo. Es que vai que este no secretario. Vostede xa decidiu unha data que lle dou a vostede a gana, escudándose en que o secretario podía vir. Non mintas. Por eso, Danilo vai caer todo. Non mintas. Como? Que non mintas. Porque eu dixenche, que eu decirín agora, que dixenche que a comisión informativa que a poñía o secretario por horario de... Como que poñía o secretario? Estoucho, e dixencho, cando estábamos todos juntos, estábamos os tres, dixenche, depende do secretario. Esta forma como... Porque dependía de min que eu pusera ahora. A ver, a mí as convocatorias que non me chegan son firmadas polo claro. Eu expliquei, e chamei a Danilo e falei con ele se había posibilidades de cambiarla. El dixo que estaba no tribunal, que non tiña outra opción que poñela a esa hora. E non hai máis nesa comisión informativa. Para que vostede diga aquí con ripitín que vostede non ven as comisións. Non, pues Antonio, non é así, mira. César, ti podes decir o que queras, eu teño que decir o que ti queras. Eu non lle digo a vostede que diga o que le dá a gana. Eu estou lle dicindo que vostede escóndese e minte. E volvo lle dicir outra vez. E volve outra vez a poñer por diante o secretario. E eu non dixen que fora o secretario que escollía, é dicir,
Eu a mí mesmo a convocatoria e ven asinada por señor alcalde. Eu que che dixen cando nos reunimos, que che dixen? E non é para sacalo aquí e decir, mira, que tiene un viaxe. Non volvería a vir. Pareceme ben. A ver, eu non me escondo, eu non me escondo. Cando falamos o tema, que che dixen da hora? Que che dixen? Que vos dixen? dixen? Para vostedes despois con Andrés, eu dixen que non podía vir. Que vos dixen da hora? Estabas ali cando dixen. A ver, eu... Que che comentei? Mira, é igual, vale. Non é igual, porque está que vamos a ver, que non é... Pereira, ali fui na reunión en Negreira, eu dixenlle, eu non podo vir, e xa marchei, non sei o que falou con ele. Non, estabas ali cando falamos, César, e dixen, falarei con Danilo, pero agora vai depender do secretario, porque está nun tribunal e vai depender da hora que teña. No, pero depois E por iso vostede o saca aquí, en plan de vostede non vai a Non reunión. saco aquí en plan de nada. Vale, xa sabemos. Continúa. Xa sabemos como está o día. Añado unha cousa, Bueno. unha cousa que dicir. Cando falamos de que era unha hora intempestiva, a la tarde, vou falar co secretario porque está con proceso selectivo, vale. E dixo César, tanto nos dá o luns como o martes, non vai falta cambiar a convocatoria. Si eu eso non discrepo neso. Eu que digo... Sí, pero di aquí, vostede non foi á comisión informativa. Isto non digo. Vostede non ve. Claro, e non volvería a ir, se lo digo. Pero ese é o problema Claro. seu. Que non teña ninguna hora, ningún lunes, ningún martes, para facer unha comisión informativa. Claro, non, claro. Eso está dito todo o que hai que facer. Correcto. Aquí non se trata de engañar a nadie, é saber como somos todos. Vostede dá indicios de como é... Tanto da convocatoria Vostede ás dá 8 da mañá como outro día ás 9 da noite. Pero para iso non había hora, non? Un día ás 8 da mañá, porque xa entón xou, que non sei a quen foi. E ás 9 da noite non vale, ás 4 da tarde. Home, por favor, por favor. Plenos extraordinarios, plenos urgentes, plenos... Continúa, Jesús, control. É culpa de Danilo. Na pregunta sobre a contratación da empresa Mantido para o aparcamento de caravanas que lle fixen no anterior pleno, algo moi recorrente deste grupo de goberno, non estar moi contentos con esta empresa que vale o mesmo fai unha fonte, como unha estrada, como unhas aceras aí arriba. Vostedes din, nos preguntamos de que formas foi contratada esta empresa, vostedes din, por contrato menor, tal e como figura na web do Concello, coa invitación a 3 empresas, e seleccionando a máis económica. Ben, na web, non sei se vostedes se referen, porque eu mirei por todo o mundo e topo nada, non sei se referen vostede á ligazón que pon no perfil de contratante. Bueno, iso quer dicir que está subindo o perfil do contratante, non na página web. A página web está enlazada. Non puxeron, eu, no momento que me contestan, pensei que vostedes facían unha publicación e poñen ali claramente: vamos a contratar para unha caravana varias empresas. Seleccionamos 3, e a mellor é Mantido, como sempre. Pois non foi así. Entón, queremos copia desa documentación e dos presupuestos recibidos por esas empresas que ustedes cualifican de invitadas. Vale, cando teñan, mandan os 3 contratos, os 3 presupostos, perdón, que barallaron para decidir o Mantido. Ben, respecto á ordenanza da área recreativa de Chans, lembran vostedes que en sesión plenaria se aprobaron as modificacións desa ordenanza e o alcalde comprometeuse a entregarnos unha copia da mesma que incluíra esas modificacións. A min comprometeuse o alcalde, non o pobre de Delmiro. Pero mandou publicar no BOP sen entregarnos nada. E sen que incluíra nada do aprobado no pleno. Nada. Nada do aprobado. Vostedes contestan. O texto que se mandou publicar no BOP foi remitido pola Secretaría e esta non se decatou das modificacións. Claro, a culpa é, como dicen, do pobre de Delmiro. Pero, volven vostedes a culpar a Secretaría. Iso é unha negligencia súa, señor alcalde. É dicir, a publicación no BOP, no Boletín Oficial da Provincia, vai asinada por vostede. Vostede, cando asina, terá que dicir: oye, Danilo, que aquí confundiches, que non puseches as modificacións. Que é o máximo responsable da local, senón que me corrixa a señora secretaria. É dicir, a mí que Danilo se equivocara, se lle manda vostede firma, a ver, hai algo aí que non me parece demasiado serio. Pedimos máis respeto por esta corporación, que é onde se adoptan os acordos que son de obrigado cumprimento. Todo o que se aproba aquí ten que ser publicado. Se non, é dicir, o alcalde está facendo que lle dá a realísima gana. Se aquí aprobamos algo e non se publica, bueno, pois moi ben, pois é moi serio eso. Non contestará, non? Non, xa che contestei. Vale. Non hai problema. Intentaremos que non volva a suceder, xa che poño aí. Sí, pero vostede xa vota por dentro do secretario. Eu digolle que a firma é a súa, non é secretario. Vale, estou che dicindo que xa che poñemos na contestación que vamos a intentar que non se volvan a suceder estas... Vale, agradezo.
E xa para rematar, quería facer mención á contratación do xefe de cuadrilla, que tamén falou o outro grupo da oposición, o procedimento que eu vou denominar o grande lazo. Me gusta non falar claro, non me escondo. Nas súas respostas sobre esta contratación aseguran que foron admitidos 14 aspirantes. Algún deles xa lle digo que non debería ser aceptado, desde 14, xa lle dixen a Ademiro, que non tiña titulación aceitada, pero sí que se colou. 2 persoas mínimo, sí que se lle colaron. Pero esa é a primeira metedura de toque, pero bueno, isto xa vou pasar, bueno, un erro, seguramente da Secretaría. Deses 14, aprobaron 4, e como os 4 renunciaron á praza, o señor alcalde tivo a ocorrencia, según di, de chamar a un señor que é técnico forestal, e que vostedes citan con nome e apelido. Eu coido que esa persoa non ten ningún tipo de competencia en contratación, nin responsabilidade en ninguna entidade local, creo que non é conselleiro, ou por menos é o que nunca vi. O que dixen anteriormente, vostedes son a terceira persoa para eludir as súas responsabilidades. E din textualmente, el mesmo realizou a xestión de falar co mencionado capataz, e só despois nos facilitou os datos do técnico. Bueno, me parece moi ben isto que contan, pero de ser certo iso, que eu, persoalmente, teño coñecemento de que foi algo parecido, non igual, pero non así como contan vostedes. Ese técnico non ten que falar con ninguén, ni facer ningún tipo de xestión, porque non está legalmente capacitado para ir. O responsable final é o señor alcalde, debe garantir que os procedimentos de selección de persoal sexan o máis transparente posibles e garanten a imparcialidade e igualdade de oportunidades, para que ninguén dubide dos mesmos. Se claro, había outra persoa en Camariñas que quería ocupar ese posto e estaba perfectamente capacitado. Este procedimento non cumpre estes principios. É un descoñece un delito, ainda que ten todo pinta, senón que me corrixa a señora secretaria, pero o que non é un procedimento ético, propio, como dixen antes, do Partido Socialista. Solicitamos máis formalidade e transparencia neste tipo de procedimentos. No Páramo, no Concello do Páramo, pasou exactamente igual que aquí. Exactamente o mismo. E en vez do alcalde do Páramo dicir, mira, fala con aquí que che traigo aquí un... Non, o que fixo foi abrir un plazo de 48 horas para que se apuntara a xente. E sale no Facebook, na página web, en todos os lados. E mira ustedes, había unha persona, se fuera aquí unha persoa da Baña que quisera presentarse para o Páramo, podía facelo. Vostede non. Ainda di que non lle importa quen é esa persoa. A mí tampouco me importa quen é esa persoa, pero vostede sempre acerta. Cal é o motivo? Isto xa dicía o compañero David, porque non se publicou na web o nome ou as iniciais da persoa contratada. Muitas veces din, bueno, contratamos a tal e cual, para neste caso non houve. Dime vostedes que toda transparencia, a ver, eu creo que este procedimento, aparte de ser nada ético, creo que é ilegal e un auténtico dedazo deste grupo de goberno. Porque miran vostedes, eu recordo, na anterior legislatura, cando estaba aquí a nosa compañeira Margarita, que dixera, ali foron postos persoas polo dedo, non se acordan vostedes? Bueno, pois iso que vostedes decían non ten nada que ver con este auténtico dedazo que fixo o señor Pereira. Se non mira a web do Páramo, saberá como vostedes así se aprende como se pode facer a próxima vez. Esa é unha das preguntas deste pleno, non quero contestar nada, o sea, remítese o documento. No, o documento remítese, o escrito que che mandei. Este está ben contestado. As preguntas de compromiso por Galicia, bueno, antes de nada, a situación actual do COVID, con varios casos de contagio aquí no Concello da Baña, eu creo que nós debemos ser os primeiros en dar exemplo, e creo que organizar esta sesión deste modo non é dar moito exemplo. Vale, podese facer de forma telemática ou como non se pode, non pode vir público, podemos facer tranquilamente na Casa de Cultura, nas Escolas Vellas ou en algún local. Vale, eu vexo aquí que hai xente pegada, nós non estamos pegados, non é dar exemplo a xente da Baña para que cumplan as medidas. É algo que levo dicindo tempo e creo que o señor alcalde peca moito deste tipo de decisións. Primeira pregunta. Queremos saber o motivo polo que non se informou nada das doazóns realizadas na campaña de Veciño Solidario, realizada por M-Sport, e segundo pon na web desta iniciativa se recadaron 110 euros para servizos sociais. Eu non sei se entregaron xa, non se entregaron, que pasou con esa doazón. Se non se entregou, haberá que demandala, porque personalmente se unha donación, hai xente que fixo máis doazóns e non está aquí no Concello da Baña, se non é certo. E se é certo que xa deron unha doazón, pois habrá que ver na página web ou no Facebook, onde vostedes queiran, facer público para saber en que se vai a
a investir eses 110 euros. Bueno, non temos toda a información ahora mismo, contestaremos xa por escrito. Nun principio, no momento en que teñamos clarificado a cantidad e que a teñamos recibida, poñeremos na página web, exactamente, pero ainda non a temos, digamos que ainda non a temos no Concello, por decirlo de alguma maneira. Bueno, o pasado 9 de agosto saiu publicada na prensa, máis concreto no Correo Gallego, unha nova que informaba dunha axuda de 53.355 euros a 18 municipios da contorna para fomentar a leitura. Nesa nova cítase, entre parénteses, que o Concello da Baña recibe... Non, perdón. Cítase que o Concello da Baña recibe unha axuda de case 1.500 euros para actualizar as coleccións bibliográficas. Igual que concellos que cita ali, como Rois, Tordoia ou Douro, que son concellos bastante similares ao noso. Pero tamén cita ali, entre paréntesis, que a Baña é o único concello de todos os citados que non participa na primeira rama de subvencións para adquisición de novidades editoriais en galego. Eu, cando vin así, dixen, bueno, cando é o único concello, e o especifica así na propia noticia, que non pediu esa rama, cando todos os concellos similares piden as dúas ramas, digo, ocorríseme esta pregunta que trasladeos aquí. Cal é o motivo polo que non se solicitou a segunda rama? Mírocho, pero nós non podemos acceder a todas as subvencións vinculadas á biblioteca porque o noso é un punto de lectura e hai certas subvencións que exixen que ten que estar os fondos digitalizados ou unha parte deles e non os temos. Entón, aí sí que temos que mirar moi con lupa a cales podemos acceder porque non podemos acceder a todas. Pero respóndoche despois por escrito e douche, porque eses 1.500 si os solicitamos, pero non podemos acceder a todas, porque temos que digitalizalas. E si para digitalizalas, ora non hai axudas, temos que ter unha parte para que nos den axudas para digitalizar o resto, entón en eso estamos. Mira, eu sei que o Concello da Baña non tiña as novidades, os libros digitalizados do proxecto Omega ou no proxecto que hai agora novo para... E o único que mirei nesa convocatoria é que se poñese eso, e non encontrei. Nós temos unha subvención neste momento solicitada en Mirucha e... Non me mirei detidamente, pero sí que mirei se exixían eso, porque anteriormente xa falar desto noutro pleno. E mirei, de verdad, a ver se exixían o registro electrónico de todos os... Extrañame que concellos moi parecidos ao noso, como Rois, Tordoia ou Douro, que podan entrar e que o noso, por ese motivo non, pero bueno, se me contesta... Sí, Mirucho. O que si pido é que se pidan todas as subvencións, que se faga o posible para tramitar a subvención, o do PACE tamén se poda nos a pedido. Solicitamos que se revise a mellor no firme da pista que vai de San Mamede de Carabuchaín, que está acabada de realizar, as primeiras águas xa fixeron que esa pista estea en moi malas condicións. Se queren dolle fotos, pero bueno, creo que ustedes saben perfectamente onde está, poden ir por ali a mirarlo, que de verdad que vai coincidir comigo. Observamos tamén que este grupo de goberno volve facer caso omiso as críticas, os comentarios da oposición respecto ao servicio de madrugadores. O 23 de xullo, tal como parece especificado no perfil do contratante, contratan vostedes a mesma empresa que o ano pasado por importe de 7.100 euros. Non é certo eso? Perdón, como? A ver, que digo que no perfil do contratante aparece como 23 de xullo de 2020 contratada a mesma empresa por 7.100 euros. Hai un erro, de feito estamos barallando ofertar ese servicio e temos varios presupostos que van directamente á Secretaría, nós non vemos, non, é dicir, pode aparecer na página, pero iso é unha incorrección. Iso é unha incorrección porque de feito estamos... E a licencia tampouco, por 9.000 euros. O 23 de xullo... A ver, comento, chico. Creo que aí tuvo que haber un erro na anualidade, porque si é certo que antes de marchar de vacacións o técnico que... No, neste caso era José Ramón, que iba a subir á plataforma os contratos que tiña sin subir los 23 claro, que tiña sin subir. Claro, sí, pode aparecer, pero que non, porque non estamos entrando en no, pero equivocouse na fecha, equivocouse na anualidade. Pois, revisemos teles, o equipo 23 de xullo, a licentis por 9.072. No, revisámoslo, pero equivocouse na anualidade. Servicio de Abaño Madruga, por 7.100 euros, a lei vamos cancela. O ano probablemente equivocouse a subir a plataforma e poñer o ano.
Revisamos. Nada, iba a preguntar simplemente Sí. para que fan vostedes depois unha enquisa, se Sí. 15 días No, claro, despois. no. Vale, pues aclarado, retiro esta pregunta e, ainda así, Revisamos. confírmeme que Sí, está revisado e Vale. ahora está reviso. Si, eu pedir tamén o arreglo do camiño que vai desde Duomes de arriba ata Vilar de Suso, pista de monte, e que ten dous enlaces, que é un hacia unha rede que se chama o Campo Caeteiro e outro lado hacia Bergamo. Ese camiño, nós como novedosos tanto como a César antes, tivemos que ir un 4x4, non hai outra maneira de ir, e non empezou a chover, e está desfeito. De poder ir ver, un camiño largo, que estaba mellor, que algo pasou. Siguiente, foi unha puntualización sobre o Mónica antes que non quería entrar cando estaba preguntando que esa pregunta. Nas horas esas de usar, nunca, en traballo social, nunca digas, non lle quero dar esas horas porque despois habría que quitarles. Os casos en traballo social teñen unha evolución, tanto pode ser negativa como positiva. E a veces acaban antes de tal. Entón, non deixedes de dar nunca unha axuda porque teñas medo despois de quitarlle. Porque o mundo sigue, pode aparecer outra cousa, pode sentar un precedente para darlle outra nova axuda, pero non deixedes de dar iso. É unha puntualización que sempre fai en traballo social. Que non hai dous casos iguales e que os casos non son estables, que teñen unha evolución no tempo. Que poden ir a, poñense un exemplo, unha persona que pode entrar a unha residencia, que pode morrer ou que pode mellorar as súas condicións. Entón, que dixetes antes, non lle vamos dar unha axuda a alguén porque despois já hai que quitar. Nunca digades eso, non dixedes a nadie unha axuda que necesite por medo a quitar. E outra cousa, que iba a decir, no outro pleno eran 30 horas e agora 80, non? Hubo unha evolución. Unha que allí, bueno, que se pode facer. Podíase facer. O outro día que me, bueno, alzaxesme así un pouco a voz e tal, e decías como, non se pode, se revisa subir, non se pode facer, que igual se podía. O que pasa con mellor o proceso, que dices que está a cousa colapsada polos gromos, e máis polo técnico, Vai, estuvo de vacacións, igual a cousa é que vai lento, pero que sí que se pode dar, non é que estuveron enganado e que non se poden dar esas cosas. A ver, E incluso a veces en traballo social tamén se utiliza unha cousa que é a creatividade. A creatividade non debe inventar nada, debe darlle solucións distintas aos problemas. Entón, asesoradvos moito, iso lo César antes, o asesoramento non podemos saber de todo, eu entendo que non podes saber de unha cousa, eu tampouco sei de todo, pero sí que hai que saber a onde chamar, a onde preguntar, a onde moverse, e non escudarse, porque o técnico fai o seu traballo, eu non vou dudar do técnico, pero sí que desde arriba, a persona que organiza o traballo sí que ten que dar un impulso a todo. Sí, eu chego junto tanto. Vale, e por último, que hoxe se me chamou a atención por rirme a todos os que estáis aquí, pido-vos perdón, sempre intento ser educado. Pasou, eu sou unha persona tamén que me presento sempre a procesos selectivos, e a mí neste proceso faltou transparencia, digo por qué? Porque se eu sou unha persona desas 14 que se presenta ao proceso e non aprobo, eu desde a miña casa eu teño presentado a Coruña, non vou a Coruña todos os días ao Concello a preguntar como acaba iso, que falo, miro na web. E igual que aparece o meu nome co meu DNI, que está admitido ou non admitido, falta o final da película. O final é, pois fixo unha contratación por urgente, por emergencia, que é o que se contestaba ou tal. E tal persona con estas iniciales deste DNI, por eso me escapou, porque non hubo transparencia. He dito eso. Quería, antes de rematar o pleno, comentar dúas cousas. En canto á sentencia dos traballadores, xa temos o total da cantidad que ascenda 358.552,38 euros. Aquí está reflejado o salario bruto, os intereses 6.642 euros que temos que pagar por demora, as cuotas da seguridade atrasadas, o recargo, casi 20.000 euros de recargo por as cuotas da seguridade social, e temos a todo contabilizado. Xa lle pasei os datos aos traballadores entre esta semana e a semana pasada firmaron todos o acordo nas cantidades para poder facer a solicitud desta cantidad a través dun préstamo, dunha operación de tesorería. Xa lle pasei os datos a María, que nun principio se tiñamos pensado facer unha operación de tesorería, ela non o ve desa maneira, está lle dando unha volta a ver como podemos, se queres comentar. A ver, estamos vendo de cal é a mellor maneira en que se poda facer de acordo coa normativa de facendas locais que nos permita modificar o orzamento para xerar o crédito que é necesario e tamén ver un pouquinho a mellor maneira en que se poda facer para que tampouco afecte o Concello no que seja o desenvolvemento da súa propia actividade. Entón, intentar ver un pouco como se pode canalizar, pero tamén a maneira na que se poda comprometer dunha maneira menos forzada, porque a cantidade é unha cantidade importante a hora de xerar crédito
dentro do que é o orzamento total. Bueno, por outro lado, o resto das facturas pendientes, o do Viga, 12.000 e pico euros, 40.000 de Balcón, o proxecto de Obras e Servicios que reclama 6.000 e pico euros, logo a Ser Solucións Integrales que reclama 6.200 euros, e a Agra Castro que reclama 85, que está no juzgado. Nun principio vamos a esperar estas facturas que sean reclamadas de maneira judicial para mirar como facemos para pagarlas. Digo, eu vexo aí a Vodafone, aquí Vodafone levamos a non sei do mismo, mirar o historial, e hai por exemplo 8 ou 10 anos que estamos a como está. Sí, non sei os anos que Que a Vodafone pedir, igual que piden outros, é moi fácil, é sodísimo, é unha táctica moi habitual de que cando se entre unha nova alcaldía, empezar, porque isto salimos daqui e miran outros e para un mismo, porque xa nos pasou a todos, non pasa aquí, pasa en moitos sitios. Por tanto, eu digo que sentidiño, porque se non hai, bueno, pues aquí... Comento que o resto das facturas estas que están pendientes vamos a mantelas aí, e cando a reclamen como Agra Castro a través do xulgado, pois miraremos se pagan. Aí será o... Despois, quero aclarar que o primeiro secretario cesou el voluntariamente porque marchaba para outro concello, tiña unhas mellores condicións, non hubo ningún conveniente. Veu por acumulación de Almiro, nós tínhamos solicitado un secretario a tempo completo, e unha vez que non lo asinaron, cesa de Almiro. Non hai ninguna outra cousa rara. En canto a traballadora social, Susana, que conocedes todos, solicitou unha excedencia por motivos personais, incorporouse a seguinte da lista, que o pouco de estar traballando, chamaron a outro concello ofrecéndolle un contrato por 2 anos e algo, evidentemente, ante ela sopesou, ante estar aquí 6-7 meses, estar 2 anos no outro lado, marchou para outro sitio e fixose un proceso selectivo de unha persona nova. Se non hai nada máis, finalizamos aquí a sesión.